Boas tardes a todos. Imos dar inicio á sesión ordinaria do Pleno da Corporación do mes de agosto, cando son as 8 da tarde. En primeiro lugar, temos no apartado A de dación en conta o punto 1, dación en conta dos decretos da Alcaldía. Son de acordo ás resolucións que van do número 192 ao 349, en cumprimento do disposto no artigo 42 do Reglamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, damos en conta os 150 decretos da Alcaldía. Como é para dación en conta, non hai parte, digamos, de discusión para coñecemento. O segundo punto tamén deste apartado é dación en conta da remisión da información económica orzamentaria do segundo trimestre de 2020. A información estuvo a disposición de todos os concelleiros e tamén non ten máis discusión. E o terceiro punto que queda que se incluye para dar en conta ao pleno de asuntos varios por parte da Alcaldía ou do Grupo de Goberno, vou facer uso deste punto máis o concelleiro de Educación, o señor Abel. Eu para decir que o pasado día 8 se aprobou o acordo de reestructuración parcelaria do monte da zona de Odro, Laíño 2, e que nos convocan o día 22 deste mes de agosto no pabillón polideportivo ás 11 horas a todos os propietarios, que o pleno que o sepa tamén por boca do alcalde. E como outro punto de acción en conta, concedo a palabra ao concelleiro de Educación, ao señor Abel Tarrío, para que den conta da concesión de unhas obras que se van a cometer aquí no Concello, me parece que son importantes para todos, e que se coñezan no pleno, que é onde entendemos algún de nós que se deben falar estas cousas. A ver, por favor. Boa tarde. Sí, vou dar en conta un pouco o traballo que fixo o Goberno Municipal nun tema que é de actualidade, que é público xa, é a inversión de máis de 1.400.000 euros no arranxo do CPI, que é unha inversión importante. Vamos dar conta do traballo que fixo este Goberno. Vou dar conta do que é demostrable, é dicir, correos electrónicos, reunións, etc. Outro traballo non é demostrable, como chamadas por teléfono ou conversacións con outras persoas, pero o que é demostrable vamos dar conta aquí. No 2019, o 7 de agosto, solicitamos unha reunión coa Secretaría Xeral Técnica da Consellería de Educación. O 19 de setembro do mesmo ano, reunión do alcalde de Odro, Xavier Castro, conselleiro de Educación, a unha representante da AMPA, co secretario xeral técnico da Consellería de Educación. Coméntanos que ao estar avanzado o 2019 xa non entra a súa revisión para executar no ano 2020. O 10 de outubro dese mesmo ano, 2019, apróbase en pleno a solicitude de inclusión do CPI Eusebio Lorenzo Baleirón no Plan de Dotacións Educativas 2016-2021, cos votos a favor dos tres grupos que sustentan o Goberno e a abstención do PP. No 2020, o 24 de febreiro, solicitamos unha nova reunión coa Secretaría Xeral Técnica para tratar o arranxo do CPI, e que este ano sí que vai en prazo. O 18 de maio, en plena pandemia, remítese carta para que a reunión coa Secretaría Xeral Técnica non se pode producir, que as unidades técnicas da Consellería visiten o centro para emitir un informe. O 25 de maio, visita o CPI unha unidade técnica, acompañámoslo o conselleiro de Obras Ramón Abuín e máis eu mesmo, ademais da directora do colexio. Ela emite un informe do estado actual do centro. En outubro do 2020, desde a AMPA, a dirección do CPI e o Goberno Municipal envíase carta á Secretaría Xeral Técnica solicitando información do arranxo do CPI, en que sucesións en contra de tramitación e inclusión. O 20 de outubro do 2020 solicítase unha nova reunión coa Secretaría Xeral Técnica tras os cambios dentro da propia Consellería de Educación. O 20 de novembro do 2020 reunímonos coa Subdirección Xeral de Construcións e Equipamentos, ao cal acudimos outra vez o alcalde e máis eu mesmo, onde nos transmiten que coñecen a realidade do centro e nos remiten aos orzamentos da Xunta do 2021, a ver se sale reflexado o noso centro. Revisamos os orzamentos da Xunta da Consellería de Educación e non, nese caso non viña nada, e o 16 de febreiro de 2021 solicitamos unha nova reunión co responsable da Secretaría Xeral Técnica da Consellería vía correo electrónico e por teléfono. O 27 de abril reunímonos coa Secretaría Xeral Técnica por videoconferencia, onde nos explica que se valorará en función das necesidades dos centros e dos fondos de que dispoña a Consellería, en conxunto con outros centros da provincia.
O 13 de agosto do mesmo ano, visita do 2021, visita o CPI unha arquitecta encargada pola Consellería para examinar o centro e redactar un proxecto. As visitas repítense no mes de setembro. O 11 de novembro dese mesmo 2021, chamamos e enviamos un correo electrónico á Subdirección Xeral de Construcións e Equipamentos para preguntar se foi presentado o proxecto pola arquitecta e, de ser presentado, se tomou algunha decisión sobre o noso centro. Sen resposta. O 2022, o 13 de xaneiro, solicitamos unha nova reunión, fai uns meses, coa Secretaría Xeral Técnica da Consellería de Educación. E o 17 de febreiro, reunímonos con Manuel Vila López, que é o novo secretario xeral técnico da Consellería de Educación, outra vez o alcalde máis eu mesmo, é onde nos comentan que teñen o proxecto, que teñen que revisalo e fiscalizado a Consellería e despois que nos lo pasarán ao Consello para que se poda revisar para ver se contén todas as melloras que o sector educativo demandaba. O 22 de febreiro visitan unhas unidades técnicas da Consellería ao CPI para recoller facturas da luz que se fan chegar desde o Concello ao centro e facturas de gasoil, revisando puntos de luz, etc., con motivo da mellora da eficiencia enerxética do edificio. O 3 de maio chamamos a Elena Barcia Ramos, vicesecretaria xeral da Consellería de Educación, para preguntar polo proxecto, se foi revisado, se podemos ver. Nesa conversa telefónica coméntame que xa foi solicitado o permiso a licencia de obra no Concello e, efectivamente, unha semana antes, comprobámoslo, unha semana antes entraba por rexistro a solicitude de licencia do arranxo do CPI. Entón, este é o traballo que é demostrable polo Goberno Municipal. Nesas reunións trasladamos 2 informes feitos polos técnicos do Consello sobre o estado do CPI. Isto todo é demostrable. Iso, é importante que déramos conta delo para que a xente sepa tamén de que maneira se traballou desde o Goberno Municipal por conseguir o arranxo do CPI. Moitas gracias. Pasamos aos puntos do apartado D, que son de deliberación e acordo. E o primeiro punto deste apartado, que é o punto 4 da orde do día, aprobación se procede das actas das sesións anteriores. Están as actas do día da sesión ordinaria do día 9 de xuño e as dúas extraordinarias do día 23 de xuño, que, en principio, creo que algún concello tuvo dificultad para atopalas porque se mandaron polo sistema bastantes máis actas das que deberamos. Non sei se as bichedes ou se tendes... actuaste de portavoz hoxe? Vale, pois entón vamos darles unha rol dos portavoces para aprobar a acta. Empezamos pola día 9. A do día 9 de xuño. Vale, é un pleno ordinario e son 45 follas, teño aquí diante. Portavoz do Partido Popular, Sergio. Boas tardes a todos. Non tengo nada que decir. Pois gracias. Portavoz do Partido Socialista. Nada, aprobámola. Portavoz do Unión Vecinal. No, por parte nosa tampouco hai nada que dicir. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, boas tardes a todos. Nada que dicir. Pois pasamos a votar a aprobación da acta. Votos a favor da redacción. Votos en contra. Abstencións ninguna. Queda aprobado por unanimidade dos presentes. A segunda acta é a acta do día 23. O día 23 hubo 2 sesións extraordinarias. A primeira foi ás 11:35, que foi a... Esta é a primeira? Que foi a petición do Partido Popular, unha reunión extraordinaria, unha sesión extraordinaria que convocou, que solicitou o pleno o Partido Popular. Portavoz do Partido Popular, se ten algo que decir. No, nada que decir. Perfecto, moitas gracias. Portavoz do Partido Socialista. Todo perfecto. Portavoz da Unidade Vecinal. Nada que decir, a favor. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Nada que dicir. E, vamos a votar a aprobación da acta. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións ninguna. Apróbase por 6 votos a favor e 2 en contra. Unha hora despois, ás 12:30, celebrouse outro pleno extraordinario convocado polo alcalde, evidentemente, que era por unha modificación presupuestaria do crédito extraordinario. A acta tamén está en disposición de todos os concelleiros. Portavoz do Partido Popular, algo a decir da acta esta do día 23.
Nada que decir. Gracias. Portavoz do Partido Socialista. Nada, está ben. Portavoz de Unidade Veciñal. Nada, que está ben. E portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Nada que decir. Bueno, pues vamos a pasar a votación para aprobar a acta deste pleno. Votos a favor da redacción da acta. Votos a favor, vale. Votos en contra ningún. Abstencións tampouco. Queda aprobada por unanimidade. Gracias aos concelleiros por isto. E agora, o punto quinto, a aprobación se proceda da conta xeral do exercicio 2021. Este é o acto final, digamos, para aprobar as contas do ano pasado. Celebrouse unha comisión de goberno, unha comisión especial de contas, perdón, o día 31 de maio, en donde se aprobou por 4 votos a favor e 2 en contra o dictame para a aprobación da conta xeral do exercicio 21, e eu aquí, para explicalo no pleno, vou repetir sintéticamente o que dixen naquela comisión de contas, que como son privadas a comisión de contas, pois non, bueno, algúns do que estabades aquí, se non lechedes o dictame, pois, e o público non. Bueno, pois, o presuposto, unha vez executado, deixanos un remanente de tesorería de 455.663,74 euros. Para señalar pola miña parte, como responsable do grupo de goberno, que cumplimos co límite de deuda e en complemento completamente cos límites de deudas, reducindo ademais os préstamos con entidades externas, resultando solo pendentes como préstamos os que se suscribiron coa Deputación da Coruña por un importe de 425.256,77 euros. Se cumpriu tamén o obxectivo de estabilidade orzamentaria e carrera de gasto, a pesar de non ser obrigatorios, por ocasión da pandemia, que iso eximeu aos concellos de cumprir estas normas. Nos, a pesar desto, cumprímolas. O Concello cumpliuno e, basicamente, ademais, rematamos ca deuda que había externa do Concello, non se debe nada a ninguna entidade bancaria, excepto os préstamos que hai na Diputación. Por lo tanto, o mesmo que contaba cos votos co informe favorable da Comisión Especial de Contas, tamén lle pido o voto favorable a todo o pleno. En todo caso, voulle dar un turno a todos os portavoces. Portavoz do Partido Popular. Nada que decir. Gracias. Portavoz do Veciñal. Perdón, portavoz do Partido Socialista. Non me cambies outra vez. Vamos a ver. Trátase eso de aprobar, ben lo explicastes, aprobar a conta xeral e remitila ao Tribunal de Contas. E como ben dixestes antes, como consta no informe de intervención, que, bueno, houve a relación de reparos que se mandaron ao Tribunal ese, e tamén consta o que tamén consta no apartado de conclusións que a liquidación do orzamento da entidade local cumpreu o obxectivo de estabilidade orzamentaria e o obxectivo de regla de gastos, e que tamén houbera o tema da suspensión das regras fiscais para 2020 ou 2021 por o tema da pandemia, e nos quedaba o superávit ese de 455.663,74. O tema das deudas, as deudas da Diputación foron pedidas, quero resaltar, foron pedidas eses préstamos por mediación do Goberno do Partido Popular. Este Goberno non solicitou ningún préstamo. Gracias. Moitas gracias. Portavoz da Unidade Veciñal. Bueno, a Unidade Veciñal xa, como ben dixo o alcalde, xa aprobou as contas na Comisión de Contas do 31 de maio. Só facer un pequeno resumen dos informes que veñen a este pleno. O informe favorable de intervención, o informe sobre o cumprimento de estabilidade orzamentaria da conta dá un superávit de 373.954,54 euros, cúmprese o obxectivo de estabilidade orzamentaria e o obxectivo da regra de gasto, e o informe de liquidación do orzamento 2021 cumple a normativa aplicable. Frases que coitamos na televisión constantemente, pois, bueno, tamén as coitamos aquí, pero entendemos que os informes todos son favorables e que a xestión económica é boa. Vamos a votar a favor. Moitas gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, nós tamén, como na anterior comisión, imos votar a favor justamente porque se está cumprindo coas regras co que desde a intervención se pedía desde a Secretaría,
Non hai débeda nada máis que o tema da Deputación, cumplimos ca estabilidade orzamentaria, polo tanto, eu creo que o que hai que salientar deste goberno é a boa execución do orzamento e o bo que facer deste equipo de goberno. Creo que nos temos que felicitar todos por este tipo de exercicio aquí a conta xeral. Pois moitas gracias a todos. Pasamos á votación, entonces. Votos a favor da conta xeral do exercicio do 21. Votos en contra. Abstencións ningunha. Apróbase a conta xeral por 6 votos a favor e 2 en contra. E punto 6 do orde do día. O outorgamento se procede do título honorífico de filla adoptiva do Concello de Odro á poeta Rosalía de Castro a título póstumo. Bueno, eu antes de dar paso á lectura do expediente completo por parte do Concelleiro de Cultura, do responsable do expediente, simplemente decir que este Concello que me toca presidir a min estes días, moitos días, pero bueno, estes anos, unha das metas que se propuxo era dignificar o ser de Dodro, e empezamos por dignificar aos nosos persoeiros máis coñecidos. O orden destes recoñecementos pode ser discutido ou discutible, que Rosalía sea, neste caso, recoñecida como filla adoptiva e filla predilecta, digamos, do Concello de Odro, pareceme de lei, pareceme de sentido común e pareceme tarde. Que teñamos que nos establecer un reglamento de honras, que nos teñamos que levar adiante este tipo de recoñecementos despois de 40 anos de democracia e despois de tantos anos de funcionamento deste Concello, pareceme como pouco digno de mencionar. Decir que o seguiremos facendo con todos os persoeiros que así o merezcan. Seguiremos traballando polo recoñecemento do noso Concello e polo recoñecemento da nosa xente. Agradecer a todos os grupos políticos que o manifestarán despois na voz dos seus portavoces a unanimidade tanto neste nomeamento como no anterior nomeamento que terá lugar a parte definitiva o día 29 de agosto en Estrobe, xa o adianto. Agradecerlle por anticipado que sexan nomeamentos por unanimidade. Gustaríame que fose así en todos. Pero bueno, seguiremos traballando por eso, seguiremos traballando porque Dodro saia adiante, porque este tipo de recoñecementos sea máis frecuente. Xoan Xosé, cando queiras, gracias. Bueno, boas tardes a todos. Vou a ler a proposta ao pleno do outorgamento, se procede, do título honorífico de filla adoptiva do Concello de Odro á poeta Rosalía de Castro a título póstumo. O Regulamento Especial para a concesión de honras e distincións do Concello de Odro, publicado no BOP número 120 de 29 de xuño de 2021, recolle a posibilidade da concesión de honras e distincións a quen teña contribuído ao coñecemento e bo nome do Concello de Odro ou a quen teña prestado servicios destacados, desenvolvido unha importante carreira ou acadado logros merecedores de ser recordados que repercutan en beneficio da comunidade veciñal ou da sociedade en xeral, en calquera eido, social, político, cultural, científico, artístico, deportivo, etc., sendo esta unha maneira de saldar a débeda que ten o Concello e a propia sociedade con esas persoas e institucións, agradecendo públicamente e para a posteridade os méritos que os fixeron acreedores de tal recoñecemento. Considerando que concorrían as anteriores cualidades na poeta Rosalía de Castro, por resolución da Alcaldía número 134 de 25 do 4 de 2022, resolveuse propor o nomeamento como filla adoptiva deste Concello á poeta Rosalía de Castro, a título póstumo. Designar como instructor do procedimento para acreditar os méritos, cualidades e circunstancias singulares que concorren na poeta Rosalía de Castro para a concesión desta honra e distinción a Xoan Xosé Vicente Franco, Concelleiro de Cultura e Patrimonio, tendo en conta o establecido sobre a abstención e recusación nos artigos 23 e 24 da Lei 40/2015 de 1 de outubro de réxime xurídico do sector público, comunicar ao instructor o nomeamento
habilitando para que realice todas as actuacións necesarias e previstas no regulamento, e notificar a don Anxo Angueira Viturro, presidente da Fundación Rosalía de Castro, a presente resolución. O instructor do expediente emite informe proposta en data de 20 de xullo de 2022, que literalmente indica: a resolución da Alcaldía número 134 de 2022 do 25 de abril resolveu propor o nomeamento como filla adoptiva deste Concello a poeta Rosalía de Castro, a título póstumo. Así mesmo acordou designar como instructor do procedimento para acreditar os méritos e cualidades e circunstancias singulares que concorren na poeta Rosalía de Castro para a concesión desta honra e distinción a Xoán Xosé Vicente Franco, Concelleiro de Cultura e Patrimonio, indicando que se debían practicar cantas dilixencias estimase necesarias e, rematada a función informativa, formular a proposta que sería dirixida á Alcaldía para que, oída a Xunta de Voceiros, se remitise, no seu caso, proposta con todo o actuado ao Pleno do Concello a fin de adopción do acordo correspondente. Por parte deste instructor, practicáronse as dilixencias e realizáronse as consultas e investigacións necesarias a través de conversas co presidente da Fundación Rosalía de Castro e a revisión de documentos aportados por esta entidade para os efectos de acreditar os méritos concorrentes para o nomeamento da poeta Rosalía de Castro como filla adoptiva do Concello de Odro, a título póstumo. Crese oportuno sinalar as consideracións seguintes. Rosalía é Dodro. A xeografía vital e literaria de Rosalía de Castro é rica e complexa, pero nela ocupa un lugar de primeira orde o Concello de Dodro. Os vínculos entre Rosalía e Dodro son de dous grandes tipos. En primeiro lugar están os biográficos. María Josefa de Castro, irmá de Teresa de Castro e, polo tanto, tía de Rosalía, casou en Lestrobe con Gregorio Antonio de Hermida, propietario das Torres de Hermida. Este feito orixinou que Rosalía, ao longo da súa vida, pasase en diferentes ocasións por esta residencia familiar e mesmo vivise longas tempadas nela con toda a súa familia, cando moraba nela o seu curmán José Hermida. Nunha desas tempadas, en 1871, Rosalía deu a luz aos fillos xemelgos Gala e Ovidio, que foron bautizados en Santa María de Dodro, nunha pía bautismal recentemente restaurada e como demostran as partidas de bautismo publicadas. Hai textos en cantares gallegos de 1863 que se deduce que están escritos en Lestrobe, como célebre Como chove miudiño. Outros están asinados aquí, como o artigo Padrón e las inundaciones, e a novela El primer loco, a que lle segue tamén o artigo El domingo de Ramos, todos de 1881. Tamén están asinados en Lestrobe cartas a Murguía e a Pondal. Segundo as últimas investigacións, a derradeira obra publicada por Rosalía, En las orillas del Sar, tamén está escrita fundamentalmente en Lestrobe e fai referencia explícita ao cuarto e ás fiestras que Rosalía dispuña nas Torres de Hermida, que eran as que dan ao sur e ao leste. Os outros vínculos que Rosalía establece con Dodro son os literarios. Foi Rosalía cantora da terra de Iria e como tal se debeu coñecer en cantares gallegos. Precisamente o poema composto desde Lestrobe é unha descripción de toda esta terra, que inclúe boa parte da súa toponimia. Para iso, Rosalía escolleu unha copla popular, de todos ben coñecida, que acabou inmortalizando a Laíño e a Lestrobe. Como chove miudiño, como miudiño chove, como chove miudiño, pola banda de Laíño, pola banda de Lestrobe. Xa en Follas Novas, 1880, Rosalía volve a falar dos Laíños no seu poema Das Torres do Oeste. A protagonista baixa andando pola beira do río. A auga corría polo seu camiño e eu iba ao pé dela, preto dos Laíños, sin poder cas penas que moran conmigo. Que Lestrobe era un centro vital e literario de primeira importancia para Rosalía ben o demostra o poema que repetidamente di: Padrón, Padrón, Santa María, Lestrobe, adiós, adiós. Que Lestrobe era unha referencia moi querida da nosa autora proba esta frase de Padrón e las inundaciones. Lestrobe sigue siendo un lugar en donde se goza de unha alegría e sosiego incomparables. E Dodro neste artigo aparece explícitamente. Y era de ver allá hacia Dodro y los laíños fantasear sobre el agua, si se nos permite la frase, a los bosquecillos de robles despojados de sus hojas.
Por último, en las orillas del Sar, cume da poesía española do século XIX, está fortemente vinculado al Estrobe e ás Torres de Ermida, onde foron escritos a maioría dos textos e onde se sitúa a voz poética da maior parte do libro. O poema inicial Orillas del Sar alude a un paseo que se inicia nas Torres de Ermida, e as ribeiras do Sar son tamén, dende logo, as de Dodro. A autora, que é todo un emblema de Galicia e nos representa no mundo, foi veciña de Dodro, onde viviu, onde tivo e bautizou fillos e onde escribeu textos moi relevantes da súa obra. Amaba especialmente Lestrobe, o que inmortalizou xunto con Laíño en memorables poemas. Polo que, considerando que se seguiron os trámites previstos no artigo 20 do Regulamento de Honras e Distincións do Concello de Dodro, en exercicio das facultades otorgadas polo apartado 4 do citado artigo 20, propoño á Alcaldía que se efectúe a proposta ao Pleno Municipal do nomeamento de filla adoptiva do Concello de Dodro á poeta Rosalía de Castro, a título póstumo, polos méritos e circunstancias singulares que nela concorren e arriba expostos. Está o documento asinado por min. En uso das atribucións conferidas polo artículo 21 do Regulamento de Honras e Distinción do Concello de Dodro, e oídos os voceiros dos grupos municipais, propoño ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo por unanimidade ou maioría absoluta. Primeiro, conceder á poeta Rosalía de Castro o título de filla adoptiva do Concello de Dodro a título póstumo, á vista do informe proposta do instrutor do expediente. Segundo, notificar á Fundación Rosalía de Castro, representada polo seu presidente don Anxo Angueira Viturro, o presente acordo, indicando que se celebrará, no caso de aceptación do título, acto de entrega do documento oficial en forma de diploma artístico, de acordo co artículo 5.2 do Regulamento Municipal. Terceiro, inscribir no libro Rexistro de Distincións Honoríficas do Concello de Dodro o título concedido ao obeiro do artigo 27 do Regulamento citado. É todo. Pois moitas gracias. Voulle dar un turno a cada portavoz. Portavoz do Partido Popular, se quere facer Sí, a palabra. parecernos unha moción adecuada, imos a votar a favor, imos a aprobar. Perfecto, gracias, Sergio. Portavoz do Partido Socialista. Sí. Dodro ocupa un lugar de privilexio na vida e na obra literaria de Rosalía. Fálase de Padrón, pero Dodro non é menos importante. Foi unha persona que viveu en Lestrobe, no Pazo de Ermida, tivo fillos bautizados en Dodro e escribeu en Dodro. Na súa obra literaria, Dodro está presente en moitos dos seus poemas, como pode ser o de Como chove miudiño, pola banda de Leíño, pola banda de Lestrobe, o Padrón, Padrón, Santa María, Lestrobe, adiós, adiós. Rosalía é de Dodro, é de Padrón, é de Galicia, é de todo o mundo, en definitiva. E ben merece este reconocimiento de nome de filla adoptiva deste Concello. Moitas gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Eu, para redondar un pouquiño, se cada repetirme, personalmente achegueime máis, como di o instructor do expediente, esa parte da xeografía vital de Rosalía de Castro. Coñecín da man de Manuel Silva Magariños, que era o párroco no ano 2012 de Santa María de Dodro, daquelas varias regalías, non, que tiñemos na parroquia, na parroquial de Santa María, epigrafías medievais e outras, a pía bautismal, a certificación do bautismo que acabamos de escoitar, dos xemelgos Gala e Ovidio. Eu creo que iso fan que teñamos un peso máis na proposta que temos aquí, como se acaba de sinalar, porque tamén Rosalía e Dodro. Toda ela, durante a súa curta pero prolífica vida, convértena desde logo nun piar fundamental do pobo galego. Cando se estuda ademais en profundidade, rexorde como ela verdadeiramente era, non? Culta, bohemia, tolerante, patriota, xenuína, simbolista, universal. Non hai comparación nas culturas europeas con Rosalía de Castro. Galega traballadora tamén na horta da súa casa da Matanza cando fixo falta, rompe prexuizos e compara incluso os galegos de castellanos de Castilla cos escravos negros. Hai feminismo activo que vai cando o seu nacionalismo galego,
agochado, por certo, intencionadamente en círculos como os da Universidade de Santiago de Compostela, podemos descubrilo non só na súa literatura todo isto, sino tamén nos múltiples estudos que posúe a fundación que leva o seu nome, que divulga, pero sobre todo que divulga magníficamente nestes momentos. Hai moitos estudos, eu destacaría os últimos de Francisco Rodríguez Sánchez ca súa análise sociolóxica do 88 ou Estranxeira na súa patria no 2010 ou no 2011, que realmente achéganos a verdadeira veciña que foi Rosalía de Castro. Ao mesmo tempo cumprimos este goberno, como se acaba de dicir unha vez máis, como sinalaba o concelleiro Xoán Xosé, coa cidadanía poñendo en valor o noso, e o noso tamén é Rosalía de Castro. Parabéns pola proposta. Bueno, pois moitas gracias a todos os portavoces, gracias ao concelleiro por elaborar o informe, e me parece que procede a votación. Votos a favor do nomeamento de Rosalía de Castro como filla adotiva deste concello. Votos en contra, ningún, e abstención ninguna tampouco. Queda aprobado o nomeamento por unanimidade dos presentes. Parabéns a todos, e non sei se procede un aplauso aquí, pero bueno, gustaríame que a solemnidade do... Recoñezo que non é habitual, pero a solemnidade e a importancia do acto meréceno, e, bueno, cando sexa de facer o acto formal na fundación ou coa fundación, volveremos a convidar a todos os aquí presentes e todos os que queiran vir, e trataremos de que o acto sexa o que merece o Concello de Odro, o que merece Rosalía e o que merece a fundación. Gracias a todos por vir, e seguiremos traballando nesta dirección. Pasamos ao punto seguinte, porque a vida continúa e o pleno tamén. Moción do Grupo Municipal Socialista do Concello de Dodro. O portavoz do Grupo Socialista vai extractar unha moción de varias páxinas. Vamos a ver, como o tempo que teño é limitado, está así como consta no reglamento, vou facer, e todos os concelleiros ten a moción a súa disposición, vou dar un... Bueno, primeiro sigo un pouco e despois resumo algo, saltome e bueno. A moción é para manifestar o noso reixeitamento á recén aprobada Lei de Mellora da Xestión do Ciclo Integral da Auga. O 4 de novembro de 2013, o daquela Conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras e o presidente da Federación Galega de Municipios asignaron un protocolo de colaboración e desenvolvemento do Pacto Local para a Xestión do Ciclo Urbano da Auga, no que se desenvolvían as medidas de organización e seguimento acordado entre as partes para unha correcta xestión do ciclo da agua. En 2019, a conselleira de Infraestructura, Etel Vázquez, presentou un informe sobre a problemática e situación de prestación dos servicios de saneamento de Galicia, no que a consellería cargaba sobre os concellos todas as culpas das deficiencias nas infraestructuras precisas para desenvolver unha xestión eficiente do ciclo da agua e propuñía unha sogama da agua, sen consenso. Este anuncio foi rexeitado con contundencia por parte da maioría dos concellos, levando a Consellería a retirar tanto a denominación como o contido. O 22 de xullo de 2021, o Consello da Xunta adotouse o acordo polo que se autorizaba o inicio da tramitación do anteproxecto de Lei de Mellora da Xestión do Ciclo Integral da Auga, según anunciou o daquela presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo. Sería un marco normativo que permitirá regular o apoio aos concellos nas súas competencias de abastecemento, saneamento e depuración de aguas, cuestión que só quedou nesas declaracións. Reclamábase que se tratara a agua como un dereito, tal como o define a ONU, como un ben escaso que hai que protexer, lealdade institucional, interese básico, financiamento e transferencia na xestión foron rexeitadas pola Xunta de Galicia, tratando de impoñer un modelo que no que o goberno galego pon as condicións aos concellos só lles queda adherirse a pagar ou quedar fora e asumir toda a xestión do ciclo da agua no seu territorio. É dicir, un modelo sin diálogo nin consenso.
Os concellos, a Xunta de Galicia presenta unha lei coa peculiaridade de que serán os concellos os que deleguen se lles interesa a xestión da entidade de Augas de Galicia para que actúe como entidade prestadora dos servicios de abastecemento, depuración ou saneamento, mentres que a capacidade sancionadora sigue a estar radicada na entidade de Augas de Galicia. Así, os concellos de menos de 20.000 habitantes, como Dodro, que se atiran voluntariamente, terán que achegar 2/3 do custe da totalidade das infraestructuras necesarias para o desenvolvemento do ciclo da agua, é dicir, as infraestructuras para almacenar, potabilizar, distribuir e depurar. Con carácter xeral, no caso dos concellos de menos de 20 habitantes, agás que concurran causas debidamente xustificadas, as entidades competentes participarán no financiamento destas actuacións do seguinte xeito. 1/3 do custo das actuacións de dotación ou mellora das infraestructuras previstas será financiado pola Administración Hidráulica de Galicia. 1/3 do custo das actuacións de dotación ou mellora de infraestructuras previstas será financiado polos concellos titulares das infraestructuras. O terzo restante será financiado polos propios concellos, pola Diputación Provincial correspondente, que son os concellos, por outra administración ou entidade integrante do sector público ou mediante calquera outra fonte de financiamento. En todo caso, será imprescindible que a administración titular da infraestructura acredite a disponibilidade dos terrenos. Isto é un exemplo de libro de legislar de forma coercitiva, é dicir, influindo directamente na forma en que cada concello debe prestar os servicios públicos da súa competencia. Auténticas axudas selectivas a un ou outro concello por razón meramente administrativas. Se delegan ou non a Augas de Galicia, o que supón unha discriminación previa dos concellos que están excluídos e, polo tanto, dos seus ciudadanos. A falla de consenso na aprobación da lei é unha mostra máis de que o Goberno galego, no canto de colaborar cos concellos para dar cumprimento a unha necesidade básica da ciudadanía, obriga aos concellos a afrontar unha serie de investimentos que en moitos casos non poden asumir, obviando que o 93% dos galegos dos concellos galegos teñen menos de 20.000 habitantes, é dicir, a Xunta invita e os concellos pagan. Bueno, entonces, con isto propónse ao Pleno Municipal acordar que manifestar a súa rotunda oposición ao rexeitamento ao contido da Lei Galega do Ciclo da Agua que foi aprobada de maneira unilateral polo Partido Popular en detrimento dos intereses das entidades locais. 2. Instar a Xunta de Galicia para que elabore neste exercicio 2022, estando en tramitación o Plan Estratégico de Galicia 2022-2030, un plan estratégico consensuado coa FEGAN na que se recollan as infraestructuras, o territorio, as contías, o financiamento e as datas de execución. E 3. Que se arbitren as fórmulas precisas para que a Xunta de Galicia, de acordo co plan estratégico indicado no punto anterior, opte aos fondos Next Generation dos europeos habilitados para o tipo de infraestructuras recollidas no ámbito desta lei. Gracias, alcalde, non te rías. O inglés non é o rei non é meu, o inglés non é o tema do portavoz da Partido Socialista. Vamos a disculpar porque só tiña unha palabra en inglés neste texto da moción. Se xa lera todo en inglés, entón xa iba a ser outra cousa máis difícil. Voulle dar un turno aos portavoces de cada formación política. Portavoz do Partido Popular. Nos desta moción vamos ter que atenernos que non tivemos a tempo a documentación para vela. Nos deixa... Perfecto, pois nada, gracias. Portavoz de Unidade Veciñal. É unha moción que garda relación con unha que se aprobou xa no mes de decembro, creo que daquela a trouxo o Benegas, mal non recordo, pero que vai un paso máis alá, pois neste tempo solicitamos unha revisión, pois non se produxo esa revisión da Lei da Auga, dou un paso máis ca súa aprobación pola Xunta. Estamos de acordo cos 3 puntos mencionados na proposta. Manifestamos o noso rexeitamento ao contido da Lei Galega do Ciclo da Auga que foi aprobada polo PP e que baixa o noso criterio, perxudica as entidades locais en varios puntos, como é o tema do cofinanciamento das infraestructuras da auga. O segundo punto, instamos a que a Xunta elabore un plan estratégico de Galicia consensuado coa FEGAN, que é o organismo que fai de interlocutor entre os municipios e a Xunta. Non sería lógico que os municipios intentaran ter unha interlocución directa ca Xunta neste sentido. Entón, a FEGAN fai ese traballo e entendemos que ten que entenderse entre a Xunta e a FEGAN. E o punto 3, evidentemente, que a Xunta pode utilizar os fondos Next Generation da Unión Europea para infraestructuras tan necesarias neste ciclo da agua. Como vimos nas últimas noticias, a Rois están facendo unha depuradora que vale cerca de 1 millón de euros,
que é lóxico, é financiada, creo que non sei se ao 100%, pero na súa maioría pola Xunta de Galicia, entendemos que esa é a fórmula máis axeitada. Un concello pequeno como Dodro non podería acometer unha infraestructura desa envergadura se non é co financiamento que se está utilizando no caso de Rois e no caso de outros concellos. O noso voto vai ser a favor. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Eu creo que despois do que acabamos de escoitar podíamos resumir que isto é un pau realmente o que temos encima da mesa que lle dan a todos os concellos o Partido Popular ca legislación que ten sobre o tema da auga. Eu creo que é irreformable, polo que pensamos desde o Bloque Nacionalista Galego que necesitamos instar realmente a Xunta a elaborar unha planificación integral da xestión do ciclo da auga. Realmente os puntos da proposta que está encima da mesa coincidimos con eles, o que pasa que, claro, a opción que nos vemos desde o Bloque Nacionalista Galego, como xa dixemos aquí neste pleno noutra ocasión, é ver unha planificación integral para todo Galicia, para ter en conta que, pois, por exemplo, que non se lle triplique, que pode ser que se lle triplique, tal e como está agora esta situación, as cargas a concellos, a empresas e a particulares. Entón, dito isto, vamos a apoiar a proposta, inda que eu tamén particularmente teño as dúbidas de que o Next Generation que poida empregarse ou que vayan a empregalo para beneficiar, porque sería unha estupenda opción, por suposto. E imos a aprobar, polo tanto, a moción. Pois moitas gracias. Eu antes de pasar á votación, como queres estar... Bueno, dalle ti, ven. O portavoz do Partido Socialista quere dar o último... Quero defender a miña... Agradezco que a Unidade Veciñal... Agradezco yo a Unidade Veciñal e o Bloque Nacionalista Galego que se sumen a esta proposta do Partido Socialista. Non así comparto o que manifestou o voceiro suplente, digamos, en esta que non tuvo tempo a ler a moción, tuvo o mismo que os demais concelleiros, e a lei esa galega do ciclo da agua tamén debe estar a disposición do grupo. Bueno, si... Eu creo que chegou na mesma forma que os demais, a través do portal ese que temos para os cargos electos, de ver ali a documentación do Pleno. Bueno, eu agora, con este agradecimento, bueno, especificaba máis en contenido máis como era a Lei Galega do Ciclo da Agua, que pode resumirse que trata dun modelo no que a Xunta invita aos concellos pagan, que igual que dixen antes, a lei foi aprobada de forma unilateral, sin diálogo nin consenso por parte do Partido Popular e vai en detrimento das entidades locales que terán que financiar os 2/3 do custe das obras. Falaba Abel Tarrío da depuradora en que lle están facendo o Concello veciño de Rois de Urdilde por cerca de 1 millón de euros, 850.000 que sufraga a Xunta de Galicia, e Dodro tamén ten necesidades desas depuradoras, por exemplo, a de Dodriño, que fomos pedir financiamento para esa e nos indicaron que tiñamos que poñer, igual, eles que poñían 150.000 e Dodro que se buscase os 300.000. 150 eles, 150 por Dodro e 150 que lles pidáramos á Diputación. Un concello como a Dodro, invertir esa cantidad de 300.000 euros nunha depuradora, nos parece unha barbaridade. En cambio, outros concellos que son da súa corda sí que o poden facer. E falo de Rois como un exemplo máis. O que crea as novas taxas para a ciudadanía na propia memoria económica presentada pola Administración Autonómica recolle subas de case 50 millóns de euros desde o primeiro ano de entrada en funcionamento, estipula que serán os concellos os que deleguen se lles interesa a xestión da entidade de Augas de Galicia para que atúe como entidade prestadora dos servicios de abastecemento, depuración e ou saneamento, mentres que a capacidade sancionadora segue a estar radicada na entidade de Augas de Galicia. Así, os concellos, como pode ser Dodro, que se adiran voluntariamente, terán que achegar 2/3 do financiamento da totalidade dos custos de infraestructuras necesarias para o desenvolvemento do ciclo da agua, é dicir, as infraestructuras para almacenar, potabilizar, distribuir e depurar. A lei obriga aos concellos a afrontar unha serie de investimentos que en moitos casos non poden asumir. É dicir, repito, que a Xunta invita e os concellos pagan. A Xunta presume de investir
investir 1.100 millóns de euros en infraestructuras relacionadas co ciclo integral da agua, sin revelar que o financiamento desas infraestructuras veu fundamentalmente do fondos europeos, fondos aos que a maioría dos concellos galegos non poden optar individualmente, sen que eses investimentos responderan a un plan estratégico que recollese as infraestructuras, os territorios, as cuantías, os financiamentos, nin as datas de execución, respondendo só a criterio da propia Consellería, diminuindo a autonomía local. Bueno, pois moitas gracias pola defensa da moción, Moncho. Vamos a pasar á votación. Votos a favor da moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Socialista. Votos en contra. Abstencións. Gracias. Queda aprobada por 6 votos a favor. Mocións de urxencia, que é o punto seguinte, se algunha moción se presentou de última hora. Ninguna, non? E agora ven o turno de rogos e preguntas. Algún rogo, portavoz do Popular? Nada. Gracias. Algún rogo máis por algún outro portavoz? Bueno, eu vou decir o de sempre, non? Bueno, encendo o micro, portavoz do... Volvo a rogarlle o de sempre, porque os rogos estes últimos que estamos facendo que lle comunique ao voceiro do Partido Popular, concretamente, a limpeza dos postes de onde utilizaron para colocar os avisos ou as reunións deses mítines preelectorais e tamén outra cousa que manifestar que sea un pouco máis comedido nas súas manifestacións nas redes sociais, que lle comunique ao voceiro do Partido Popular, hoxe non presente. Tomo nota. Algún outro rogo máis? Bueno, preguntas. En primeiro lugar, hai 3 preguntas do pleno ordinario do día 9 de xuño que non se contestaron porque eran relacionadas ca escola de verán. A contestación a esas 3 preguntas que formulou o portavoz naquel momento entendo que están contestadas porque el mismo o día 29 de xuño 29 de julio, corríxeme, sí, 29 de julio veu o expediente completo sobre a escola de verán e ali se recolle todo por non aburrir, digamos, ao pleno. O portavoz ten a contestación a esas 3 preguntas. As preguntas en concreto están nas páxinas 39 e 40 da acta dese día, da acta do día 9 de xuño. E como eran xusto antes de haber pechado, por eso non se contestaron, el mismo comprobou as respostas na súa visita ao expediente que tuvo aquí lugar. Se hai algunha outra pregunta máis, voulle dar un turno a cada portavoz do Popular, ninguna, portavoz do Partido Socialista, Nada. Unidade Veciñal Ninguna. e Bloque Nacionalista Galego. Non hai ningún. Pois dáse por levantada a sesión. Gracias por vir e parabéns polo nomeamento de Rosalía como filla adotiva. Gracias.